A pesar de que a actividade do Obradoiro de Emprego xa se iniciou hai varias semanas, non foi ata hoxe a súa presentación oficial, nun acto celebrado no Concello, e que contou ademais do alcalde Adolfo Muíños coa presenza do delegado da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro. Esta nova acción formativo-laboral da Xunta en Rianxo conta cun orzamento duns 252.000 euros. A súa especialidade será a instalación de placa e xeso laminado e falsos teitos, con 15 prazas ofertadas. Facilitar, sobre todo, pois unha boa formación, unha formación de calidade, unha formación que vos acredita e que conta con un certificado de profesionalidade válido en todo o territorio nacional e, polo tanto, bueno, pois unha formación tamén que vos permite pois mellorar o voso currículum formativo e, sobre todo, que buscamos con estes programas e que sexa unha ponte tamén para o emprego. O alcalde agradeceu a Xunta o investimento realizado para poñer en marcha este novo obradoiro. Segundo el, o seu traballo centrarase na reforma da primeira planta da Casa do Mar, antigo centro de saúde, para centralizar ali un espazo para a creación musical. Está, por tanto, dentro dun proxecto máis grande de crear aí un espazo para a formación musical donde prácticamente todas as entidades musicais de Rianxo van ter o seu centro. Por tanto, é importante, moi importante, o traballo que hai de realizar e que se vai ver directamente porque actividades que neste momento están ciscadas en varios sitios van centralizarse nese espazo no que vos ides traballar. Daí que sexa moi importante o traballo que ides acometer. Nesta nova convocatoria na comarca do Barbanza, a Xunta financiará un total de 5 talleres, 3 deles de carácter dual, onde participan alumnos de calquera idade, e 2 de garantía xuvenil, para mozos menores de 30 anos.